Ay, qué risa. En fin, con Galeo, que volveremos en breves instantes y faremos ese concurso que ya teníamos prometido. Le cantaremos otra vez, oh, como mejor podamos hacer. Pero antes tenemos que regresar otra vez a Oleiros con Loli Gómez, que visitó esta tarde pues un restaurante muy, muy particular. Sí, aquí en As Olainas siempre andamos en busca de persoeiros curiosos de cada lugar, de cada vila a que nos desplazamos por Galicia de ante. Hoy adentrámonos nun restaurante aquí en Oleiros, no restaurante Pote, e atopámonos con Marcos, que é o camareiro, pero un camareiro con moitísima sabiduría, Marcos. Hola, que tal? Bueno, en primeiro lugar, dixémonos, xa que estamos aquí en terra de marisco, imos a hacer unha presentación do marisco. Sí, sí, temos lubrigantes, centolas, hoxe non hai nécoras que están agotadas. Facemos parrilladas de marisco, de pescados, de carnes. Isto xa é parrillada de por sí. Lo que máis demandan é larro de lubrigante, sí. Con unhas boas centolas ali, pastas, como primer plato. Esa empanadinha. Empanada tamén. De que? É de carne esta. Normalmente, bueno, facémolas de bacalao, de parrochas, de xoubas. Evidentemente moita zona aquí, non? Sí, sí, sí. Bueno, supoño que marisco é galego. É galego, sí, galego, sí, sí. ¿No? Hai que ir á Plaza de Luga por él. Ahí está, macho ou femia, macho ou femia. Estos son machos todos machos. Eles. Ah, porque distinguimos aquí, porque claro, sí, sí, sí. Por esta cousiña de aquí, ¿no? As hembras son toda la pieza entera, os machos... Ai, ai, ai. Vese que está bo. Vese que ainda está vivo o lubrigante, eh? Sí, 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 están. Están vivindo. Vivos e coleando, aí o temos, aí o temos. Cuidado a ser que non se dé un coletazo. Pero mira, así con albariño, un mencía. Claro, un boviño tamén da terra, como non. Pero mira unha cousa, Marcos. Ti, aparte de ser camareiro, encargarte do marisco, bueno, outras cousiñas por aquí, adornas o barro estas datas, non? Sí, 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 sempre, todos os anos. Levo 15 anos facendo. 15 anos facendo. Pero non se gustan as árbores de Nadal. Non, porque é a rutina que está ponendo todo o mundo. Eu prefiro poñer sempre o nacemento porque representa máis a nós. Sempre o utilizamos, bueno, antiguamente nas casas poñemos o nacemento e íbamos co reis pasando así polos camiños e ir acercando hasta o nacemento, non? Bueno, pero que xa te representa, bueno, estas figuras, por certo, regalaron xas, non? Sí, sí, un cliente. A Torre de Hércules me regalou unha veciña de aquí, que ten un local, e as outras pezas me regalou un cliente que ven por aquí, como sabe que me gusta montar o nacemento todos os anos aquí no restaurante, pues regalou-me todas estas pedras. Tenho alrededor de uns 25 nacementos. Aparte de colocalas, preparas ti absolutamente todo, ¿no? Porque eso que vemos por aí, que... Collemos pezas que vai soltando o mar, os troncos, as pedras gardoas cada ano, porque senón hai que andar buscando. É papel, non? Sí, sí, é papel, todo manchado con pinturas e tal, le das la rugosidade, dá efecto así de rochas. Bueno, viamos antes, aí temos as pedras que recolle recién salidas do mar, viamos antes a Torre de Hércules, pero bueno, Oleiros tamén de alguna forma está representada neste Belén, non? Sí, está, que é o castelo de Herodes, o castelo de Santa Cruz, temoslo aí tamén a escondida, e tamén ten que ter parte de no Belén. De presencia no Belén. Sí, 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 sí. Supoño que é un atractivo para os clientes. Outra cousa, Marcos, é que, a ver, vou a coller eu por aquí, porque claro, dedicaste-te a recoller fotos tamén, non? Sí, sí, bueno, gustame moito o estudio da cultura do concello, e busco, bueno, quixen facer unha, aún está pendente de facer, unha exposición de fotos antigas do concello. Vamos a facer un pequeno repaso, por exemplo, esa que é? Esta é unha foto do Porto de Santa Cruz no ano 1955, por exemplo, esta de aquí é en el verano del 69. Caramba. Que chegaban os coches hasta o porto. Como cambiaron as cousas, aí cos existentes. Sí, sí, traían as merendas aí a tomar o sol. Bueno, aquí, cando viñan embarcacións pa ir a Coruña ou, bueno, ou pa Santa Cruz, un tipo de embarcación que viñan é esta de aquí. Antes pasabase dende aquí hasta Coruña, iban así nas embarcacións. Este é a Francisca, é dos anos 20, 30, por aí. Curioso, curioso. Despois nenos que tiñan os pais fora e tal, os vestían de mariñeiros, cos triciclos, eran unha... Xente con cartos para os emigrantes, compraban os triciclos. Aquí, por exemplo, cando trouxeron a traída de auga para Santa Cruz. Unha festa, non? O actual alcalde, Anxo García Gonsoane. Unha festa, non? Cando chegou a agua. Sí, bueno, a todo lo grande. E as mallas que tiñamos antigamente aquí no Puerto de Santa Cruz, na Rúa do Repicho. Que
Pois sí, van a facer a malla. Sí, sí. As lavandeiras que aquí no río de Santa Cruz, na desembocadura, pois viñan a lavar aí o río. Bueno, Marcos, foi todo un placer, non sei se estuvestes a gusto con nos na Solaina hoxe. Sí, sí, moi ben, moi ben. Pois non é un placer tamén conocerche que ti nos enseñaras tantas cousas. Ok, moi ben. Moi ben, gracias. Veña, as túas labores deixamos ir xa, Veña, ata logo. Bueno, pois hoxe conhecemos a Marcos. A ser, compañero, que te parece? Estamos xa no Nadal, terminamos cunha imaxen do Belén que nos fixou Marcos aquí neste restaurante orixinal, desde logo. Bueno, pois nada, imos a empezar dentro de pouco co...